Pantón acolleu un ano máis a sexta edición do Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade International Ladies Open. 114 xogadoras de máis de 20 países disputaron o torneo durante 3 días co obxectivo de clasificarse para o Ladies European Tour. Esta é unha das 12 probas que constitúen o LED Access Series e a única en España. Acudiron a cita golfistas procedentes dos 5 continentes. Eran 3 xornadas a campo de 18 buratos. Ao final das 2 primeiras produciuse un corte cas 40 mellores, que foron as que pasaron a última ronda. Unha das sorpresas máis agradables foi a madrileña Marta Martín. Cun posto 20 na clasificación xeral, conseguiu o premio a mellor xogadora amateur do torneo. O segundo posto do campeonato estivo moi pelexado ata o final do xogo. Na última xornada, a francesa Astrid Bison de Praden e a xogadora canaria Eujun Ji Kim compartían partida e competiron nunha loita de estrategia. A española partía con vantaxe no terceiro día, pero as cousas non tardaron en igualarse. Esta disputada segunda posición rematou en mans da francesa por só un golpe de diferenza. Bison logrou acumular no torneo un total de 200 golpes e 10 baixo par. Moi feliz porque hoxe tiven unha última oportunidade e a terceira e gañei distancia. Vin o torneo ano pasado e agora, ao volver, quería facelo ben. E si, estou moi satisfeita coa semana. E finalmente, despois de 2 días a un alto nivel e un terceiro máis frouxo, rematou terceira a española Eujun Ji Kim. Acumulou un total de 201 golpes e 9 baixo par nas 3 rondas. Estoy moi contenta como me he ido controlando mentalmente e tamén con el juego pues, a lo largo del torneo. Y bueno, sí, estoy muy contenta con el jugado porque al final ha sido un buen torneo y buenos resultados, entonces me quedo con las cosas buenas y con la experiencia, obviamente. Aquí temos a gañadora. Este posto non foi unha sorpresa, nin estivo nada pelexado. A sueca Joanna Gustafsson xa partiu de primeira na última ronda, na que o único que fixo foi gañar distancia cos seus birdies nos buratos 3, 4, 7 e 8. Nas 3 rondas do torneo fixo 16 birdies e ningún só bogey. Acumulou 194 golpes, co que conseguiu o récord do menor número de golpes para 54 buratos registrado na historia do LED Access Series. A sueca de 25 anos fíxose coa súa primeira vitoria das series de acceso ao Ladies European Tour. Con este triunfo presenta a súa candidatura a finalizar entre as 5 primeiras clasificadas da Orde de Mérito. Hoxe sentime ben. Ao principio fixen verdes. Logo relaxeime e non fixen máis verdes, pero tampouco fixen ningún bogey. Pero fixen bons golpes e estou moi contenta porque non fixen bogeys. Ha hecho 3 recorridos perfectos, ¿no? Además, mira, eso sí que ha sido un cambio con respecto a años anteriores, donde en el hoyo 18 hemos tenido que jugar, o han tenido que jugar desempate 2 y 3 veces, ¿no? Este año, pues, Joana se ha llevado el premio, ha ganado el torneo con mucha distancia y con 3 tarjetas muy, muy buenas. O
ano pasado, as xogadoras elixiron esta proba disputada en Pantón como a mellor das 12 que forman o circuito. Nesta sexta edición, as sensacións tamén son moi boas e o nivel de xogo foi moi elevado. As golfistas seguirán buscando a súa clasificación no seguinte Open, que será na casa da gañadora, en Suecia. Wow.